Cerca de 580.000 euros se puxeron a disposición de todos estes negocios de Ribeira. Ao final hubo máis de 280 solicitudes. En estes momentos, pois, creo que están xa finalizando o pago de todas elas, e unha vez tamén máis sentir que non sei se fruto da propia pandemia ou a veces das exigencias burocráticas, pois que, independientemente de axudas que se van a facer a todas estas empresas que son importantes, pois que non se agotaran os créditos, non? Precisamente o feito de que as axudas non chegaran a moitos dos negocios ou incumprir parte deles algunhas das cláusulas para poder cobralas fai pensar o Executivo nun cambio de estrategia para este ano, apostando polas axudas directas ao consumo. Iso nos fai pensar que este ano pois puderamos cambiar a estrategia. En estes momentos hai axudas por parte da Diputación, hai axudas por parte da Xunta, o Estado ni se le ve ni se le espera, e quizá o que ten que facer o Concello é directamente axudas ao consumo. Iso vai a facer que por vía directa se beneficien as familias as que llevamos a reintegrar gran parte dos seus impuestos, e por outra parte que ese consumo ao ser en Ribeira pois vai a entrar directamente no beneficio dos negocios. Ese é o plan para este ano 21.